Boas tardes. De todos é coñecido, ou de moitos a veces, cando vamos pola carretera, que vemos un montón de pequenos monumentos que recordan accidentes, outras veces nas montañas tamén vemos recordatorios de algúns accidentes que ocurriron, ou na costa, verdad? Tamén que vemos a costa de Galicia toda chea de cruces para recordar a xente que non volveu do mar, que comeu o mar. Bueno, tamén no continente pasa destas cousas e algúns teñen unha historia bastante que foi dramática no seu día e que quedou na memoria dos lugares. Hoxe estou ao lado do río Tea, pasa xusto aí detrás miña está o río Tea. E aquí hai este pequeno monumento que recorda a Valeriano Valverde de la Torre. En junio do 62 hai unha enchente do río. Este neno que tiña 9 anos estaba atendendo o gando e tiña tamén o carro dos bois aquí. Según dicen, intenta salvar da corriente do río os animais e o río o papa. O papa, lóxicamente, son accidentes dramáticos que non se esperan e causan un gran impacto, non? E, bueno, agora, neste pequeno sendeiro ao lado do río, aquí, Mondariz está aí, está nada. Acabamos de pasar prácticamente agora pola unha pequena depuradora de aguas residuais e da fábrica onde está a envasadora de augas de Mondariz. E aquí recorda este accidente e me pareceu tamén, a veces, para algúns que ao mellor non saben das nosas costumes, pois poder explicar, como buenamente sei, de o que foi este accidente e a quen recorda. Entonces, seguirei, se vos gusta, se queredes, seguir, porque algúns máis coñezo ou chegaron a min, outros simplemente quedaron esquecidos e é difícil encontrar xente que fale deles. E se queredes, se vos gusta, eu comparto. Aquí queda a memoria de Valeriano. Unha aperta. Tendría ahora 70 anos. Hasta logo.